Agora vai falar Aldo da Grasa Valverde, familiar bisneto de Generoso Valverde, en representación das nove persoas vexadas. Bo día e moitas gracias. Moitas gracias ás persoas que vindes hoxe aquí a rendir unha merecida homenaxe a esta xente que foi asasinada por unhas ideas, porque tiñan ideas distintas, porque tiñan outros plantexamentos, fose para a agricultura, para o mar ou para plantexamentos políticos, en definitiva, porque pensaban que podía haber un mundo mellor para nós, para a xente que viñamos despois. Queremos agradecerlle tamén ao Instituto de Estudos Miñoranos a labor que leva desenvolvendo nos últimos 15 anos, facendo homenaxes cada ano en outubro, para rendirlle homenaxe a esta xente como o que é un símbolo. Non son solo estos nove homes, houbo moitísimas máis vítimas, tanto no Val Miñor como no resto do estado, estas accións que comezaron sendo pequenas homenaxes e que vaise agrandando como ten que ser ata chegar ao día de hoxe a este ciclo dun mes con varios actos, homenaxes, debates para seguir lembrando a memoria desta xente e o que eles defendían e polo que morreron. E en último lugar, agradecerlles moitísimo ás persoas, ás protagonistas anónimas desta historia que converteron a Volta dos Nove nun símbolo, esas persoas que durante anos foron a curva da Bombardeira durante máis de 70 anos, ata que o IEM colleu o testigo, e pintaban esas nove cruces, incluso sin importarlles as consecuencias ou as represalias que iso podía ter, rendindo desta forma homenaxe a estas nove persoas asasinadas, como decía, por unhas ideas. Lémbrome dun artigo de Méndez Ferrín de 2005, con motivo da inauguración do monumento de Fernando Casás, no que el contaba como coñeceu a historia na casa duns amigos, nunha cena en Baiona, no ano 1972. Aínda eran anos complicados, anos con forte represión. Lembremos, 3 anos despois morría fusilado Xosé Humberto Baena, militante vigués dun sindicato, o sea que seguían repetíndose estas infamias. E Méndez Ferrín lembraba como esta historia, claro, as lendas que hai arredor sobre as cruces chamaban a atención e obviamente que fixeron? Colleron o coche, foron á Bombardeira e alí había nove cruces, pero cada un deles pintou outras nove. El pechaba o artigo recollendo a testemuña dun carpinteiro de Baiona que lle dicía: mañá, se aínda respiro, estou en Baredo. Estaremos, dicía Méndez Ferrín. E que menos, digo eu, se é o que lle debemos, é o que lle debemos manter esa memoria, seguir debatendo e seguir querendo saber o que lles pasou e honrando a súa memoria. Iso que queremos, verdade, xustiza e reparación para os nosos vellos. E seguir soñando co mundo que eles imaginaron para nós, para os que viñemos despois. Moitísimas gracias.